Esta mañá presentábase no Concello o Torneo Nacional Unificado de Taekwondo ITF, organizado polo Club ITF Noia en colaboración coa Sociedade Liceo Noia, baixo a supervisión da Federación Internacional. A cita desenvolverase este vindeiro sábado, con dous escenarios diferentes. Dará comezo no pabillón municipal Agustín Mourís cunha ceremonia de inauguración do evento ás 10 da mañán. Habrá competicións ao longo de todo o día, que remetarán aproximadamente sobre as 7:30 da tarde ali no pabillón para dar paso ao evento que remata que dá o peche final a esta gala, cunha gala de finais de cintos negros que se levará a cabo na Sociedade Liceo tamén, entre as 8 da tarde e as 10 da noite. No torneo tomarán parte preto dos 700 taekwondistas chegados de diferentes clubs de todo o territorio nacional, dende as categorías base ata veteráns. Dende a organización destacaron o alto nivel dos participantes. Hai 4 tatamis a funcionar para que todo vaia nos seus horarios establecidos. Vais a ver un nivel moi bo de competición, veñen competidores a parte junior e senior, veñen competidores de todo o territorio nacional, competidores que están loitando por conseguir unha plaza para os campeonatos internacionais deste ano, non? Como o europeo que se vai facer en Krakow, en Polonia durante o mes de abril, a finais de abril, e logo o Mundial en Argentina no mes de novembro. A entrada ao torneo será gratuita. Dende a organización quixeron agradecer tamén a colaboración inestimable do Concello e tamén das diferentes casas comerciais que fan posible poder celebrar un torneo destas características.